hai poucos anos pasoume unha cousa que me levou a unha reflexión moi fonda. E foi que un home me rexeitase por ser nai dunha forma explícita, non? Porque, ois, cada un fai o que quere. Pero dunha forma explícita, como se iso fose unha xustificación de peso. O sea, un home con quen eu tiña un vínculo que entendía eu que a persoa me vía, non? Como a ser humano. E aí tamén nace un pouco a reflexión de quédanse no discurso, créense que están moi deconstruídos e que xa está, misóxinos modernos, logo. El ten fillos e eu tamén. Mais el dixo que mulleres con fillos non. Isto despois de vincularse comigo durante un tempo. Co cal, aí xa ves ese vínculo utilitario, non? É dicir, eu non quero vincularme con mulleres con fillos, mas ao mellor en certo contexto ou se non hai outra cousa, valme, non? Para usala a según. Que vin eu nisto, vale? Vin patriarcado, por suposto, ese patriarcado líquido. Homes aparentemente deconstruídos cun discurso intelectual onde eles sí entenderon o patriarcado. E aí eu vin esa visión utilitaria da muller. Sí? Non miro a muller como un ser humano con toda a complexidade que poida ter a súa vida, que pode ser nai. Vin esa idea de a paternidade é un valor e a maternidade é un problema, é unha carga, non? A ver, eu son pai, isto está ben, pero eu non quero mulleres con fillos, porque sei que ser pai ni me quita ni me pon socialmente, mas sei que ti és muller. E ser nai é un problema, é unha carga. Isto xa é, pum, sabes? Isto xa é, pois é que é tan patriarcal como a dicir iso. Ser pai e ser nai non é igual. E eu sei-no. Como son home, sei-no desde o privilexio, onde eu desprezo as mulleres que teñen fillos, a pesar de eu telos, porque sei que non é igual. E despois vin, nese punto existencial, un rexeitamento a túa historia, non? A túa circunstancia vital. Quito esa pata da validación masculina, esa pata da miña identidade como muller, a pata da miña identidade como muller, que é a maternidade, é unha pata moi importante tamén. Daquela, hai un rexeitamento existencial, aí hai tamén unha ferida existencial. Hai un rexeitamento á túa traxectoria vital. E o rexeitamento desa túa historia vital, esa túa identidade feminina, é a túa experiencia, é a maneira na que ti te encarnas no mundo. Sí? Sendo muller, e dentro de muller, sendo nai, como unha experiencia propiamente feminina, que o mismo paisano está recoñecendo que non é como a ser pai. Daquela, é un rexeitamento moi fondo, non? É o que ti encarnas como a muller. Sí? E esas dificultades, pois aí podemos ver esa penalización social por ser muller. Neste caso, dentro diso, por ser nai. É ver a túa vida e a túa traxectoria non como un valor, senón como unha tara, como un defecto. É moi misóxino tamén, porque o teu defecto ten que ver ca túa condición biolóxica e a túa decisión de ser nai dentro desa condición que eu como home, pois igual decidín ser pai, pero desde outro punto, desde un punto de privilexio. Por eso desprezo as mulleres que tomaron exactamente a mesma decisión que a min. E daquela eu aí vin esa cultura patriarcal. Cultura patriarcal. Que ve as mulleres desde a utilidade, ¿sí? Desde a disponibilidade e desde a comodidade para eles
que nós podemos ser. É aí esa maneira na que se vinculaba comigo, na que se vinculan os homes cas mulleres. E daquela eu fixen unha reflexión máis fonda que ten que ver con que as mulleres comparámonos entre nós en categorías creadas por eles. E quería falar desa parte que é ser nai ou non selo. E como nos comparamos? Se eu son mellor por ser nai, porque efectivamente toda esta lectura, a miña traxectoria, ou ti és mellor porque non o és, non? Este compararnos, este incluso discutir. Eu antepuxen a miña carreira, e daquela eu son mellor, vallo máis, non? É que eu son nai, e ser nai é o máis grande porque ti aprendes cousas, non sei que. Que eu son deste bando. E pensei moito que unha das razóns polas que os homes rexeitan, porque o ser unha nai solteira hoxe, ou divorciada, que é moi habitual, é o mesmo que ser nai solteira hai 100 anos. É un problema. Ben con cargas. E aí tamén dixen, non mudou nada, mudou a forma. Sí, nós hoxe somos nais e ti tes outras facilidades en sociedade porque pois, o mellor divorciaste coas crianzas pequerrechas e tes a escola infantil pode ser funcional, non? Aí. Mas para eles é como hai 100 anos e eu vino aí. O sea, non foi unha revelación porque me levou moito tempo pensar nisto e foi moi doloroso e tamén foi unha fenda existencial. E tamén traballei niso para ese meu posicionamento ético feminista. Que pasa cando nós discutimos se é mellor ser nai, non ser nai? Eu antepuxen non a muller de éxito profesional, non sei que, isto cobrou moita relevancia este discurso. Que poñemos o foco en compararnos nunha categoría que eles crearon, que é a de como de disponible estás para min, como de útil me és, sí? E que problemas me vas dar a min na miña vida, na miña existencia de señor, que é diferente da túa. Porque suposto que o é, porque vives desde o privilexio patriarcal. Nós, se discutimos entre nós, non poñemos o foco onde o hai que poñer. Non estamos sinalando que este nós ter que elixir e ter que medir se é mellor ser nai ou non selo, si renunciar, por exemplo, á túa traxectoria e avance profesional é peor ou mellor que renunciar pois a algo que ademais é instintivo, non? Que está nesta supervivencia da especie. Non é o instinto maternal, mas si é un instinto humano, o de reproducirnos, e logo desde a parte social, pois, ter unha familia e todo isto. E o foco está en que hai un sistema que non ten en conta isto e nos fai elixir. Se nós pelexamos entre nós, non estamos sinalando a esa violencia estrutural que hai en que teñamos que elixir. Porque a base desto é que ti, como a muller, tes que elixir profesional ou nai, sí? Nun contexto onde os homes nunca tiveron que facer esta elección. Eles non tiveron que elixir entre o traballo remunerado e ser pais, ou medrar profesionalmente ou ser pais. Isto non o fixeron eles. E nós, sí, unhas renunciaron, outras renunciaron ao avance profesional, pois porque, ao mellor, ter máis responsabilidades no traballo, había que restarlo ás criaturas na casa e a... Sí, isto estámoslo facendo cando eles nunca tiveron que facelo. Esa é a base do problema. E discutir entre nós e pelexar entre nós é non sinalar a violencia estrutural é o problema, que é que todo está pensado para eles. E que as nosas particularidades
non teñen cabida e a veces para encaixar pasan por sacrificar outras cousas. Mulleres que deciden non ter fillos, moi poucas é unha decisión tan fácil como eu sei que non quería ser nai. Eu coñezo mulleres así, unhas poucas, mas a grande maioría delas, detrás desa decisión, hai moitas variantes e moitas cousas que foron pasando nas súas vidas que as levaron aí. E a veces esa renuncia conlevou un loito vital, porque eu sí quería. Mais despois o traballo era necesario, e eu tiña unha hipoteca e non me encaixou, e hai outra cousa para estes señores, que despois na mediana idade ven a muller a nai solteira, que inclúe as divorciadas, igual que as seus avós hai 100 anos vían a nai solteira, é que moitas destas mulleres que triunfaban, que brillaban profesionalmente, non atoparon un home ao xeito para poder, como farían eles, ter as dúas cousas, a familia e o traballo. A veces porque el non estaba disposto a renunciar no laboral, por exemplo, e a veces porque xa ela tiña a tara demasiado exitosa, demasiado libre, non depende de min, e os homes vincúlanse con nós tamén desde esa capacidade de controlarnos, e esta muller de éxito non a vían como a unha muller tan boa de controlar, desde ese utilitarismo, demasiadas horas no traballo, demasiada centrada en sí, e non vai estar mirando para min, daquela tiña a tara, así que a renuncia tamén encontrou no patriarcado o motivo, se ti o analizas. Hoxe, estes homes, non, que na mediana idade non queren, como hai 100 anos, a nai solteira, si que ven nestoutras, o sea, agora a tara tela ti, estoutras teñen o valor, porque agora na mediana idade, elas, por exemplo, están moito máis disponibles para coidar que unha nai, sí? Porque unha nai, pois xa está coidando. E isto que nos din as vellas, as nai para sempre, é certo. E medrarán as criaturas, mais ti, os teus coidados están aí, e daquela xa non estás tan disponible para usar. Sí? Agora o utilitarismo virouse. E daquela estamos comparándonos en algo que é unha violencia estrutural na que sempre imos ter tara. Imos ter antes ou imos ter despois. E esa tara deciden eles cal é segundo o uso que poden facer de nós. Todo isto pensei eu durante varios anos en algo que foi moi ferinte para min e que me costou moito identificar por que era tan ferinte para min. Todo isto permitiume analizar, non? Isto e analizalo desde a autocrítica, pero sobre todo desde a empatía con aqueloutras que non o son, por exemplo, e que a veces tamén xogan elas son mellores que a ti, mira, vailles mellor, teñen un traballo mellor, ganan máis cartos, viaxan e fan un montón de cousas que ti non. Desde a empatía e desde a comprensión de que tanto a miña decisión como a delas está tomada nunha mesma estructura de violencia. De violencia patriarcal e machista cara a nós. E desde a autocompaixón, porque vivo neste mundo patriarcal, por iso digo, e non podo facer nada, non? Que se me penaliza, sexa no laboral, sexa nos vínculos, sexa, sí, que se me penaliza socialmente
por ser muller e pola miña trayectoria vital como a muller, con esas particularidades que o ser muller ten a miña vida. E desde esa compaixón de saber que as outras mulleres tamén as penalizan desde esa mesma estructura noutros puntos. E coa idea clara de que feminismo é deixar de compararnos e pelexar en categorías creadas por eles desde o punto de vista do uso que poden facer de nós e da vantaxe que poden sacar de nós, e xuntas fixeramos o que fixeramos ca nosa vida, libremente ou non tan libremente, e con todas as nosas circunstancias, sinalar a estructura patriarcal que nos violenta e que nos obriga a tomar decisións que eles nunca tiveron que tomar. Aí, sí. Iso que chaman sororidade, pero que non quede no título, senón meterte a fondo a analizar a estructura. Desde a túa propia vivencia, porque é así. É sempre desde onde mellor ti podes analizar e onde podes facer unha aportación e facer discurso e leválo a outras e leválo a eles tamén. Porque hai homes que están perfectamente acomodados, pero hai homes que sí queren cuestionarse como de libres son e como de xustos son a nivel social cando manexan estes discursos e cando toman as súas decisións. E hai homes dispostos a querer renunciar a ese privilexio e ser máis humanos, que é o que precisamos.